Os praceiros de Vilagarcía levan tempo agardando pola nova normativa e agora por fin está a piques de ser unha realidade. O novo regulamento dos mercados vilagarciáns aprobarase no pleno da vindeira semana. Hai novidades en canto aos horarios. Quizás o que máis está creando un pouco máis de conflito é en tema de horarios que veñen reflexados, non? De horarios de apertura, que confunden un pouco os temas de horarios de apertura, que é das 6:30 da mañán a 8 da tarde os días de mercado, e das 7 ás 8 o resto da semana. Tamén se pon o foco nos días que poden pechar os postos co obxectivo de que os seus responsables non vayan sobre os días de mercado ambulante. Terán que abrir todos os días a gasos de peixe por falta de produtos, luns ou por inclemencias meteorolóxicas. O que se quere controlar é que se veñan prácticamente todos os días á praza, non que se veñan só os días de mercado e o resto da semana que dar unha sensación de vacío, non? Entonces, pois sobre eso sí van a controlar, pero a partir do ano 2024 queren exigir un mínimo de xornadas de apertura. Con isto preténdese evitar esta imaxe de postos baleiros que crean a sensación no cliente de que non hai produto. Dá a sensación de vacío, non? Aunque realmente hai, pero hai moitísimo posto vacío, entonces dá unha sensación de que non hai, e xa moitos xa nin entran. Entonces eso é perjudicial para todos, para nós e máis para os que non veñen, que só veñen os días de mercado, porque se acostumbramos a xente a que non hai, pois se busca a vida. O colectivo de praceiros celebra a nova norma, aínda que lamenta que non se vai aplicar ata xaneiro de 2024. Hai moitos anos que estamos exixindo, non? Que se faga realidade. Unha que xa estaba aprobada por a totalidade dos grupos políticos xa hai uns cuantos anos, logo como unha serie de delegacións pois quedou aí parada hasta que se dou contestación e xa iba sendo hora de que salira adiante. Mais alá desta nova normativa, na praza teñen outras demandas, entre elas poñer taquillas de frío para que a xente poida recoller as súas encargas cando lle veña ben. Está pensado instalar unhas taquillas con frío e así, por que che comentaba, non? De deixar aí a mercancía, xente que non pode acercarse a mañán, a través de internet ou teléfono pode facer a compra, se lle deixa aí, se pasa un código QR ou así, se acercan a hora que poidan e sacala. Tamén reclaman a posta en marcha do servizo de reparto a domicilio. Rabella, por certo, neste sentido está a traballar na compra dun coche eléctrico.